Que fixen durante o mes de xaneiro? Pois, para empezar, rematei o Lotus Vest de Sonia Turner, que está feito con familia de Roll Up the Ship, albor de Rosario 4, que está full, que viñan nunha lana box. O sea, a lana box traía a la, máis este patrón, de Sonia Turner. Pensei que me iba ben a talla dúas sin facer mostra. Que pasou? Que cando cheguei a separar, o sea, a unir, porque están tacarse desde aquí, a unir, vin que aquí, o sea, é que me sobresalía mogollón. E a miña solución, pois, foi non montar os puntos que me pedía entre dianteiro e traseiro. O non montar eses puntos, quedame un xersei máis ou menos 8 centímetros máis do meu contorno. Faime aquí un poquinho de bolsa, pero non me importa, queda moi bonito. Eu creo que acertei facendo esta pequena modificación, ainda que eso fatas un poquinho de bolsa. Non estou moi contenta co elástico corrugado, con o corrugado é no que faz o dereito nunha cor e o revés na outra. Non estou moi contenta, creo que a miña tensión foi un pouco inestable nesto, pero que quedou moi ben. Gustou moitísimo a construcción, como se chama isto? Ombro europeo, chamanlle. Gusta moitísimo esta construcción de ombro. Fixenlle menos elástico do que pedía nos ombros, e fixenlle máis elástico do que pedía aquí. E aparte, creo recordar que baixei a agulla para pechar para que quedara máis tirante. Por que? Porque como non fixen mostra, e a parte de arriba que quedaba grandona, o que non quería era que se me desbocara, entón quería que recollera. Entón, pois, fixenlle un pouquinho máis